Por nos, por todas. Baixo este paraguas imos acoller toda a programación de Igualdade do mes de marzo. Haberá un gran acto da deputación cara 8M, que será o venres 6 de marzo, xa que este ano 8 de marzo cadra en domingo. As miradas lilas que tanto precisa a sociedade, que continúen loitando pola igualdade. Grito porque existo e sei o que dicir, porque existo e sei como se pronuncia o meu nome.